Bon día a todos e a todas, autoridades académicas, compañeiros da Galiza que veñen, e artistas tamén que nos acompañan. É unha honra para nós, para todos nós, e falo agora en nome tamén da Real Academia Galega, participar deste encontro e, sobre todo, compartir as preocupacións e as fontes necesarias entre as culturas irmás. Culturas irmás, nós sempre decimos que o galego non é unha lingua local, afortunadamente, grazas á irmandade que supón históricamente e na realidade presente, pois o universo portugués, o universo brasileiro e outros espazos culturais, por exemplo, as repúblicas africanas, etc., onde esa lingua que naceu un día naquel curruncho do noroeste europeo, que era onde embocaban todos os camiños de Europa, que o que decía Goethe, que Europa naceu da man do Camiño de Santiago, do Camiño de Compostela, pois tamén ali abrironse outros camiños para os mundos que hoxe estamos aquí celebrando e reunindo. Ás veces hai unha política de mala comunicación, de desinformación, de descoñecemento mutuo, que crea fendas, que crea diferenzas entre uns e outros. E esas diferenzas producen incomprensións. Hai unha frase que se repite sempre e que eu quero aquí lembrar: non se ama o que non se coñece. E o que non se coñece, ademais, produce inseguridade e, ás veces, medos. Por tanto, nós somos partidarios de crear pontes para o amor entre as distintas culturas e, sobre todo, para esa irmandade que nace, como dixen antes, nesa curruncho do noroeste e do que nos sentimos tan felices, honrados e orgullosos. Moitas gracias e os parabéns por iniciativas como esta e que continúen. Dende logo, sempre contarán ca colaboración e apoio da Real Academia Galega.